Este é o novo camión compactador de lixo que acaba de adquirir o Concello de Meaño. Permite, ao mesmo tempo, recoller os refugallos do contedor verde e do marrón. Carga traseira con 2 compartimentos. A finalidade do obxectivo é reducir, digamos, costes na hora de recoller. Me explico. Ao ter 2 compartimentos, no mesmo trayecto, colles o contenedor verde e o contenedor marrón, que agora temos que empezar a aplicar, digamos, a normativa. A súa adquisición supuxo un investimento de 338.000 euros grazas a unha achega da Deputación de Pontevedra do Plan PON 2030. O Concello tamén recibiu dentro deste programa outros 15.000 euros para a implementación no municipio do colector marrón. O Concello de Meaño vai a ser un exemplo a seguir, desde o momento en que esa aposta que vai a facer, que xa é a imposición imperativa, pero que les quedaron o paso moi pronto. En breve podremos ver nas zonas máis pobladas do Concello de Meaño esos contenedores marróns. Ademais tamén que se dá a circunstancia de que aquí, moi cerca, en Baión, no Concello de Vilanova, pues temos a posibilidade da descarga deses residuos. Segundo explicou o alcalde de Meaño, o Concello adquiriu uns 140 colectores marróns que se comezarán a repartir en breve. En Semana Santa, empezaremos por establecimientos hoteleros, ver como depois podemos expandilo, digamos, a ciudadanía. En Meaño, do total de 354.000 euros do Plan PON 2030, o Concello só tivo que aportar 53.000. O resto proveñen de fondos provinciais.